Saúdos, que tal, como están? Agrio pleno vivido onte no Pazo de Raxoi no que se debatiron temas espiñentos como a polémica pola ocupación e desaloxo de Escarnio e Maldicer ou a situación dos veciños do Bar Estilo. Este último asunto non se puido debater finalmente porque o PP abandonou o pleno. O motivo que os populares consideran a interpretación libre do regulamento que fai o alcalde en cada sesión plenaria. Todo o día. No, alcalde, todo día. Una cuestión de orden, todo día. alcalde. Pero dígame, a cuestión de orden, que artículo? Que está Unha cuestión de orden respecto do funcionamento do pleno, que creo que o regulamento é claro. O alcalde ten dereito a ter un turno de pé. Sí. E logo despois non existe un debate engadido. Pero eu podo ter 5 minutos e preguntarlle a Rubén se me pode contestar. No. Non me deixa vostede. No, é que non me deixa vostede. O regulamento especifica claramente que o alcalde ten dereito a ter un turno de pé. Non me deixa vostede. Pois presente un contencioso administrativo, hombre. No, por favor. Alcalde, presente un contencioso administrativo que seguro que yo teñen en cuestión, hombre. Unha cuestión de orden. Vostede dixo que ia utilizar o turno de peche. O turno de peche é turno de peche. Entón, gustaríame saber en base a que artigo do regulamento abre o debate. En base ao artigo que di que o alcalde levará as sesións, o decurrir das mesmas e a organización. En base ao artigo que non lles interveño cando lle faltan o respeto e intento templar gaitas aquí. Están vostedes moi sensibles. Alcalde, si nos contáramos as veces que vostede nos faltou o respeto, teníamos que levantarnos deste pleno. Sí, porque ten vostede unha sensibilidade inversa. Moi sensible con vostedes, pero moi pouco cos demais. Alcalde, non é así. Non, señor Agustín. Si vostedes tiveran que aguantar o que aguantamos nesta sala, estaríamos xa fora do Concello. En condiciones normales, vostede tería un apercibimento. Eu sei como vai isto, 2 apercibimentos, 3 apercibimentos, pero non o fago porque non lle vou a dar ese gusto. Estou pedindo unha explicación. Vostedes se van. Hombre, por favor, o que me faltaba ahora mismo. Pois veña. Momento de tensión onte no pleno ordinario que acabou abandonando o voceiro do PP, o que seguiu todo o seu equipo. Agustín Hernández decidiu deixar a sesión nun momento no que o alcalde pedía unha aclaración a Rubén Cela. Pero o principal grupo da oposición, Martiño Noriega, organiza as quendas de intervención ao seu gusto e tal como lle convén. A situación producíase nun pleno onde precisamente quedaba aprobado un novo regulamento para ordear as sesións, sen que se lle dera o visto bo a unha emenda introducida polo PP. Precisamente os populares levaban onte na orde do día unha moción instando ao goberno a que aborde o problema de convivencia xurdido arredor do Bar Estilo, que funciona como after hour na rúa Fernando III o Santo. No salón de plenos puidemos escoitar o testemuño dun veciño da zona afectado. Hemos visto navajazos, hemos visto a punta de pistola, he visto cómo se pelean, es que es increíble. He visto cómo a una persona le están pateando entre 5 tíos, que bueno, la policía ha aparecido a la media hora y ese tío se ha ido hospitalizado. Yo no sé si estará muerto, que yo vengo a trabajar, pero aquí he venido a trabajar y no a que meen en mi casa, a que caguen en mi casa, a que haya felaciones en mi casa y a que se maten en mi casa. Finalmente, esta moción non puido ser debatida no pleno, xa que cando chegou ese punto na orde do día, o PP xa tiña deixado a sala. As reaccións ao ocorrido no pleno non se fixeron esperar esta mañá, mentres que o PP defende o seu abandono do pleno por considerar déspota o proceder do alcalde no pleno, Martiño Noriega cualifícano de estoupido colérico. O BNG lamenta que os populares abandonaran o pleno porque, dixo, non se puideron debater propostas do PP que os nacionalistas consideraban importantes. Non en tanto Rubén Cela respecta a decisión de Agustín Hernández e o seu equipo, explicou porque é unha maneira como calqueira outra de amosar o seu malestar. Pois a min pareceme lexítimo. Eu creo que marcharse dun pleno é unha forma tan lexítima como outras de amosar malestar ou protesta. Por lo tanto, a min nin frío nin calor. Outra cousa é se tiña motivos ou non para facelo. O que sí que xa me produce un pouco máis de gracia é as voltas que dá a vida, porque as que tiven que aturar eu do Partido Popular algunha vez que o BNG se marchou do pleno. As que tiven que aturar. De antisistemas para arriba, cando nos pedían que era unha falta de respeto aos veciños que nos votaran, que era un insulto á institución. Para o PP non é admisible que o alcalde incumpra o regulamento municipal do pleno, algo que estaba a ocorrer cando comezou o rifirraf entre Agustín Hernández e Martiño Noriega. Alejandro Sánchez Brunete cree que o alcalde mantivo unha actitude déspota. Ayer descubrimos que el habitual tono meloso y melodioso de Martiño Noriega encubre en realidad a un hombre con vocación de déspota y a un alcalde con vocación de rey absoluto.
en un Estado de Derecho, las normas que regulan el funcionamiento de un pleno son las normas que emanan de la propia comunidad política y no son las normas que emanan del capricho de un alcalde. Martiño Noriega defende o que considera unha aplicación laxa do regulamento e lamenta que non se respecte a súa maneira de dirixir o pleno. O alcalde cree que a reacción de Agustín Hernández foi un estoupido colérico. Non creo nin que estivera preparado. É dicir, simplemente creo que foi un estoupido colérico de Agustín e unha decisión non sopesada. Non sei. A veces, cando te pasas moitas horas nun lugar pechado, aumenta CO2, diminúe a oxigenación neurolóxica e entras nunha especie de período de aletargamento. O alcalde cree, non entanto, que os populares levan semanas poñendo interese en enrarecer o ambiente no Pazo de Raxoi. E co pleno de xuño aínda quente, o BNG deu a coñecer unha iniciativa para a sesión de xullo pedindo tomar medidas para o aparcadoiro no entorno do provincial de Conxo. Os nacionalistas creen que a remodelación do Chus non pode deixar no esquecemento o outro hospital. Beirarrúas levantadas, coches ocupando os pasos ou fochancas. Esta é a situación do entorno do Hospital Provincial de Conxo. Unha situación que o BNG vai levar ao pleno ordinario de xullo para que a Xunta e Concello teñan en conta esta zona máis aló da remodelación integral do clínico derivada da futura construción da Facultade de Medicina no entorno do Gil Casares. A parte da evidentísima falta de prazas de aparcadoiro, o que é absolutamente intransitable, xa non para unha persoa que teña problemas de mobilidade, que vaya nunha cadeira de rodas ou unha persoa maior, sino para calquer persoa é absolutamente intransitable o que son determinadas zonas das beirarrúas que están sistemáticamente ocupadas por vehículos por falta de prazas de aparcadoiro ou absolutamente destrozadas. Non temos zonas, como podes ver nas imaxes, que son absolutamente terceiromundistas. Todo isto nun venres no que se celebrou a Xunta de Goberno. Na reunión semanal do Executivo rexeitáronse as alegacións presentadas pola familia do antigo bedel do Colexio Lamas de Abade contra a expropiación do inmoble no que residían. Este novo trámite non freará o desaloxo de edificio que servirá para ampliar o centro este verán. Tras anos de litixios, o conflito da Casa do Bedel do Colexio Lamas de Abade parece que chega ao seu fin. Hoxe a Xunta de Goberno rexeitaba as alegacións presentadas pola familia, polo que a expropiación do inmoble continúa adiante. Deste xeito, a Xunta poderá ampliar o centro utilizando esa parte do edificio, unhas obras que comezarán no verán. Basease en non estar de acordo ca cantidade a aboar pola expropiación e remítese ao xurado de expropiacións forzosa da peza separada para a valoración, eso non frea a expropiación. A idea é finalizalo ao longo deste mes para que a Xunta poda cumprir cos seus compromisos e obrar durante o verán para ter habilitada a Casa de Conserxería para os problemas que hai de cara ao curso que ven de espazos no centro de Lamas de Abade. Na sesión de hoxe tamén se aprobou o proxecto de remodelación do campo de fútbol de Lamas de Abade. Cun orzamento de 100.000 euros arranxarase a instalación eléctrica e os vestiarios. Aínda relacionado co ámbito deportivo, abriuse o procedimento de adxudicación dos servizos de conserxería e limpeza de varias instalacións deportivas municipais. O contrato ascende a case 1 millón de euros ao ano. Por último, aprobouse o convenio entre a Agrupación Deportiva El Correo Gallego e o Concello para o desenvolvemento da carreira pedestre popular que neste 2017 chega a súa 40ª edición. E a unha semana de celebrar o San Xoán, o Concello deu a coñecer as actividades organizadas en torno a esta festividade tan arraigada. A Praza de Mazarelos é o lugar escollido por segundo ano para acoller un mercado tradicional e distintas accións que se levarán a cabo dende o xoves ata o sábado. O venres da semana que ven é a noite de San Xoán, noite de cacharelas e de moita tradición en Santiago, e que a veciñanza a Compostela implícase de cheo neste festexo, tanto no casco urbano como no rural. E por iso que dende o Concello queren impulsar aínda máis esta celebración e abrila tamén ao turismo, aproveitando que dá comezo a temporada alta neste ámbito. Por unha banda, queremos recopilar toda a información sobre as festas de San Xoán na cidade, e reitero poñer en valor as nosas tradicións, as nosos costumes nestas datas, e por outra queremos que San Xoán sexa un atractivo turístico por sí mesmo, tanto para o mercado doméstico, tanto para as persoas que nos visitan no marco galego, como para o mercado internacional o do Estado, e que sirva ademais como reclamo, como tirón para a primeira quincena de xullo.
Para darlle máis visibilidade ao San Xoán está preparado un programa de actividades que terá o seu núcleo na Praza de Mazarelos. O festival contará, entre outras accións, cun mercadiño tradicional e obradoiros para recoñecer as ervas de San Xoán. Ademais, o tren turístico converterase no tren Cacharelo e percorrerá distintas fogueiras da cidade de maneira gratuita. Funcionará dende as 5 da tarde á 1 da mañá. Este venres chegaron á Praza do Obradoiro os participantes do reto Camiña pola diabetes a Santiago. Doentes con esta enfermidade fixeron a ruta xacobea esta semana para concienciar os propios pacientes da necesidade de facer exercicio físico. Os camiñantes foron recibidos no Concello e fixeron unha solta de globos simbólica. Preto de medio cento de persoas chegaron este mediodía á Praza do Obradoiro no marco do reto Camiña pola diabetes a Santiago. Estes peregrinos tan especiais percorreron 110 kilómetros dende Astorga. A iniciativa tiña como obxectivo cambiar a mentalidade dos doentes, inculcándolles a necesidade de incorporar a actividade física nas súas rutinas diarias. Tras asistir á misa do peregrino, os participantes foron recibidos por parte da corporación e celebraron un acto simbólico na propia praza, ca solta de globos azuis, cor que identifica os enfermos de diabetes. O catedrático da Universidade de Santiago, Anxo Tarrío, recibiu este venres unha homenaxe no Pazo de San Roque con motivo da súa xubilación. No acto facíase entrega do volume sobre letras e signos, estudos en homenaxe a Anxo Tarrío. O Salón de Actos do Pazo de San Roque acolle este venres unha homenaxe ao catedrático de Filoloxía Galega e Portuguesa Anxo Tarrío Varela con motivo da súa xubilación. O acto estivo organizado polo Centro Ramón Piñeiro para a Investigación de Humanidades, do que o propio Anxo Tarrío foi director da área de literatura durante 2 décadas. A sesión estivo presidida polo reitor da USC, Juan Viaño, e a él asistiron o secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García, o secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, e o presidente da Real Academia Galega, Víctor Freixán. Ademais, o director da Real Academia Española, Darío Villanueva, foi o encargado de pronunciar a laudatio do homenaxeado. Durante o acto fíxose entrega ao catedrático do primeiro exemplar do volume sobre letras e signos, estudos en homenaxe a Anxo Tarrío Varela, no que máis de medio cento de docentes e persoal investigador de toda Galicia, do resto de España e de diversos puntos de Europa agasallan a Tarrío con artigos que conforman unha obra de 800 páxinas. En clave literaria, nas últimas horas acudimos á presentación de 2 libros, Los niños de la estrella amarilla e El color del silencio. A primeira obra conta unha historia que nos transporta a Francia do ano 42 e a segunda é un thriller no que se percorren algúns dos grandes momentos históricos do noso país. O novelista e historiador Mario Escobar vende presentar na librería Cronopios o seu último libro, Los niños de la estrella amarilla, unha presentación que correu a cargo do abogado e tamén escritor Ulises Bértolo. Nesta obra, o autor contanos a historia baseada en feitos reais de Jacob e Moisés, 2 nenos xudeos que no ano 42 se ven obrigados a cruzar Francia ocupada polos nazis para non ser enviados a un campo de concentración. O autor da novela explicaba que é todo un exemplo da situación que viviron os xudeus en Francia durante a Segunda Guerra Mundial e especialmente a partir do ano 42. Tamén presentaba na librería Couceiro o seu último libro a escritora valenciana Elia Barceló, El color del silencio, unha obra traducida a 18 idiomas e con máis de 500.000 exemplares vendidos no estranxeiro. Publicada por Roca Editorial, trátase dun thriller literario que recorre algúns dos grandes momentos históricos de España. Nel contase a historia dunha muller que investiga a morte da súa irmá en Rabat, 50 anos despois de que falecera. A autora presenta así unha historia cargada de misterio e alegorías. Muchas de las cosas que salen en la novela y que son tan sencillas y tan normales como el jardín, la pulsera, cosas así, tienen un nivel literal, lo que estoy contando, y luego tienen un nivel más o menos alegórico, ¿no? Entonces, casi cualquier persona que haya tenido una tradición cristiana como la nuestra sabe que casi siempre que sale un jardín, en ese jardín hay algo de la inocencia primitiva, luego la pérdida de la inocencia, de la serpiente, de la degeneración. El color del silencio, aparte de ser un thriller, é unha novela histórica e tamén toda unha reivindicación do dereito á igualdade da muller. Imos agora ata Praza Roxa, onde debe de clausurarse a segunda edición do programa Compostela Máis Solidaria. Alí estivo instalada estes días unha feira solidaria.
O pasado 19 de maio arrancaba a segunda edición do programa Compostela máis solidaria, un programa de sensibilización que trata de concienciar sobre os dereitos humanos e a necesidade de defendelos colectivamente para que todas as persoas, independentemente da súa orixe, os teñan garantidos. Dende que comezou a iniciativa fixéronse varios obradoiros, charlas, debates, unha mostra de cine documental, contacontos e unha feira solidaria que tiña lugar hoxe na Praza Roxa e que servía para poñer o punto e final. Por obxecto dar a coñecer a cidadanía compostelá, neste caso, a labor que realizamos as organizacións de desenvolvemento, cal é o noso traballo a prol da xustiza social e a loita contra a pobreza no mundo. Bueno, de algún xeito, amosar as distintas propostas coas que cada unha das nosas entidades traballa no seu día a día, fundamentalmente nos países empobrecidos. A través dos stands, as ONG participantes amosaronlle ao público o traballo que fan. Hoxe aquí, as persoas que se acheguen poderán dende ver como Enxeñerías Sen Fronteiras traballa a accesibilidade á auga en Guatemala a través de sistemas como a bomba de mecate ou biofiltros. Poderá chegarse a un posto no que coñecer que é o comercio xusto e por que é unha alternativa na loita contra a pobreza. Todas elas, aparte de informar sobre as súas actividades, venderon libros ou produtos de comercio xusto para os que quixeron colaborar. Ademais, fixeronse na Praza Roxa varias performances e incluso un grafiti solidario. Xa comezaron a subir os termómetros e o que nos queda por diante na fin de semana. De seguido, lles contamos todos os detalles do tempo da man de Meteo Galicia. O sábado a xornada estará marcada polas altas temperaturas. Así os ceos estarán pouco anubrados, aínda que pola tarde medrarán nubes de evolución con posibilidade de algún chubascuillado. As temperaturas van a ascender e os ventos serán frouxos de dirección variable en xeral. O domingo non se esperan cambios significativos. Con esta situación agárdanse ceos pouco anubrados ou con algunha nube alta. As temperaturas non terán apenas cambios, aínda que as mínimas ascenderán lixeiramente. O vento soprará frouxo de dirección variable. O luns teremos de novo ceos pouco anubrados ou con algunha nube alta que impedirá o paso do sol. Pola tarde medrarán nubes de evolución nas zonas altas do interior. As temperaturas apenas terán cambios e os ventos soprarán frouxos de dirección variable con predominio de compoñente norte. O sábado en Santiago teremos de novo un día marcado polas altas temperaturas. As máximas van subir ata cadar os 34 graus e as mínimas aos 18. O vento será feble do sudoeste. O domingo a xornada será de novo moi calurosa, aínda que se rexistrarán nubes altas. As temperaturas máximas e mínimas manteránse. O luns o día será semellante ao anterior, pois teremos outra vez un día caluroso marcado por nubes altas. As temperaturas máximas baixarán ata os 32 graus e as mínimas ata os 17. Os ventos serán febles de dirección variable. Pois como o tempo vai acompañar, aquí lles achegamos algunhas actividades interesantes para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural.
Ata aquí chegou o noso tempo de novas. Agora chega Silvia Castiñeiras co preguntoiro. Desta vez reciben no noso plató a primeira tenente de alcalde María Rozas. Nos volvemos o luns, que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.